Entonces, para as vendimas sempre tens que estar nas boas e nas malas, igual que ser do Celta. É unha tradición, o Celta ten a súa identidade de equipo galego. E sempre, pois, o pai vai ser do equipo que era o avó, do equipo que é o fillo, pois na vendima igual, as viñas traballanse toda a vida. A vendimia, para min e para calquer viticultor, é o momento máis importante de todo o ciclo, porque é o momento onde se define a colleita, é moi importante seleccionar ben o día, é moi importante saber e ter todo o coñecemento do que vas a traer, é dicir, do que compón a uva, porque o viño vai ser o reflejo do que traes. Se falta algo, vai faltar o viño, se sobra algo ou hai algún defecto, vai non ter o viño. Entón, a vendimia para nós é un momento crucial. E logo é un momento máis bonito porque despois de tanto tempo traballando todo o ano, pois por fin recolles o froito de todo ese traballo, non? É un momento hasta de festa, de algueirada e de carallada, porque é bonito, non? A vendima era unha xuntanza familiar, basicamente. Era onde toda a familia se reunía pois, para facer o traballo e claramente cando se acababa era unha festa familiar. E nun pueblo vitícola como no que estamos, pois é unha cousa que se leva en todas as casas, é unha cousa que a xente tenlle moito aprecio. O arraigo que me traen a vendima sempre foi da vida que é como unha festa, non? É dicir, facíase vendima, xuntábamos todos, toda a familia, amigos e tal, e fase vendima é como se fora unha festa máis, onde xuntábamos todos, onde comíamos, onde estábamos todos. Xa das tú vacío desde aí, ou? Hello, hello. Non, a colla de arriba. Hai traballo abondo aquí. Aí o que se quere. Dende que hora? Desde as 8. É moita uva, si, agora non? Va, normaliño. Agora está normaliña a cousa. Pero os outros anos, bueno, xa era demais iso. Que traballar aquí é unha pasada, o que? Son as miñas vacacións. É que sí. Falaban de vendimia heroica, é por isto, non? Sí, claro. Xa as condicións que son... Hai que non vale mirar para diante, hai que mirar para baixo, para os pés. É que baixamos antes polas escaleiras esas aí. Pois esas son das millores igual que hai. Cando yo teño que explicar que cando é a vendima heroica, o mellor que dicirlle é que veñan aquí, que o vexen e o disfruten. É heroica porque todo é traballo manual, é traballo moi duro realmente, o que pasa é que aquí a xente está moi acostumbrada. Todas en contra, pero sempre para diante. Cando andas aí subido nun muro deses, eu sempre lle digo á xente cando andamos vendimando que teñan cuidado onde poñen o pé, onde tal, porque poden caer. Hai muras que teñen 1,5 metro de alto. Entonces, se tes unha caída aí, pois podes ter unha rotura ou calquer cousa bastante grave. Isto o lo odias ou lo amas ou te quedas ou te vas. Isto é un lugar que non se trata de ser nin máis forte nin menos forte. Trátase de ser apasionado e que algún día te cautive, porque é impresionante a viticultura, non? Aquí tes un caso, 45 anos. Empezamos de cero e, mira, estamos todos os días crecendo medio centímetro.
isto sería unha viticultura que está basada na época romana. Entón, isto fai uns 15 anos ou máis, construímos este sistema de exporta de uva, que son uns ascensores, os cuales dignifican o traballo do ser humano e fan sostenible este proxecto, que hoxe sería imposible que houbera xente que se pudera acarretar a cantidad de kilos de uvas que temos aquí. Gracias aos montacargas podemos estar carrexando seguido a uva. A uva ten que ir crocante para que facer un gran viño. E cando vai a uva un poquinho tal, xa ten sobremaduración e vai a aparecer o remostado no viño e tal. A denominación de orixe foi unha cousa moi importante para dar promoción sobre todo a estes viños e que nos conozcan por aí no mundo. Fai o seu labor comercialmente, fai un control moi grande, moi estrito, para que as singularidades e as características dos viños sean peculiares só da nosa zona. E estamos mantendo o que tiñamos antiguamente os nosos avós e todo, eso é unha cousa fundamental, sobre todo para diferenciarnos. O máis importante é a paixón, a constancia, ten que haber un punto importantísimo de creatividade. E este lugar é increíblemente potente como para ser creativo, porque ten 18, 19 ou 20 variedades autóctonas galegas, distintas orientacións, distintos territorios, distintas alturas. Estaba la uva totalmente estresada y descompuesta. La uva va equilibrada y va entera. No se deshace, va un racimo compacto. No, a uva está preciosa. Está cojonuda. Xa está logo. Uns lagares nunhas áreas, eran uns estanques de madeira. O que vamos pisar é un total de 1.500 kilos, de tronco de 5.000. Então temos que ir pouco a pouco, temos que ir botando uvas e pisando pouco a pouco. O humano é que se o pé non destroza, non rompe, solamente pisa, non separa o grano, queda un poquinho esmagado. Igual eso é menos traumático, produce menos cousas que podan ser astringentes e acideces. O río Sil para nós é o gran río, é importantísimo no viño, non? O río generou unha ribeira, unha ladeira. As ribeiras son os lugares idóneos para facer viños porque reciben o sol dunha maneira diferente. O río dá humedad, solta humedad das viñas, solta todo, cambia o clima, hai un clima totalmente diferente, queiras que non é un clima totalmente diferente, e iso é imprescindible para o tema da calidad da uva que sale aquí nesta zona, non? Esa ribeira para nós é mágica porque o que encontramos aí é un efecto invernadero, é dicir, ahora mismo, se baixáramos a ribeira, pois teríamos como 3, 4 ou 5 grados máis que aquí arriba, non? Temos unhas temperaturas no verao moi boas para que a uva madure e no inverno temos unhas temperaturas frías para que a cepa descanse, o cual que nos dá son viños moi singulares. Ahora, como vedes, todas as viñas en pendientes, algunhas onde se quita a cosecha ainda en barca porque non hai como acceder a elas. Isto sí que é a viticultura heroica, de verdade. Antiguamente, eses camiños moitos que víamos non existían, con lo cual se víanse do río, por eso a auga ten esa especialidade.
Patrimonio da Humanidade é unha cousa espectacular, non? Porque é dicir que este patrimonio que temos nós e que xestionamos nós a nosa maneira, o mundo inteiro vai querer xestionalo e vai ser partícipe del. A partir de aí, pois ten todo, me parece que reúne todas as condicións. A zona, ben sexa por o paisaxe, pola auga, por os monumentos, por a historia e por a viticultura para ser patrimonio da humanidade. Primeiro que supón un orgullo moi grande. Saber que nós temos o patrimonio para que sea declarado unha cousa moi importante. O tema da auga é necesario polo tema dos ríos, e aquí todas as viñas están nos ríos. O río é o fundamental. Despois iso que conlleva que fagan cañós. Os cañós danos estas vistas impresionantes. É o que temos para darnos un viño totalmente diferente aos demais. Sí. Aí. Que ti paso, tío, que ti paso. Xa che vale, iso non fixo máis. Eso xa non empezou na fermentación. Primeiro, ahora o que estamos facendo é mosto. O que vai pasar dentro de uns días o proceso de fermentación é cando se vai convertir en viño. É cando nós empezamos a mirar o viño. O que pasa é que vai salir, non? Sí, sí. Está fermentando eso. Porque ese trono non é o mismo viño. Este está así. Sí, non é o mismo viño. Non é o mismo viño. Tiene vida. Desde pequeniño na casa velo toda a vida. O meu avó xa era viticultor, xa tiña viñas, xa cando nos levantábamos tiñamos que ir a vendima, de pequenos, pois se non era un traballo era outro, sempre estaba todo relacionado co mundo do viño. Para un neno pequeno a vendimia sí que era algo espectacular, porque daquelas os nenos traballábamos e non só vendimiábamos, sino que tamén logo pisábamos as uvas, que era un tema importante, viñamos subidos ao carro das vacas. Sobre todo cando era pequeno me facían recoller os vagos todos que caían na viña. Naquela época, pois non sei, había unha medrellazo que sea, entón había que coller os vagos, non se podían quedar vagos. Leva un sello da tonedería que é o que a fai e normalmente o litro e a fecha de fabricación da barrica. O ideal é mezclar madeiras, e aquí con as barricas que hai, a maioría delas son diferentes. O máis importante nun árbol, como nunha uva, como nunha mazá, é o terroir, é o lugar onde nace. Iso é o que nós traballamos, nós buscamos que os nosos viños sepan o lugar onde nace. Entón, se tú traes unha barrica que lle pon sabor á barrica e anula o sabor do lugar onde nace, para que pasamos este traballo subindo as montañas, baixando, hai que buscar identidade, que busca o Celta e Galicia, non? Esa identidade. Porque son os valores que ten o Celta de toda a vida, de cando empezou, de cando se a vendima é o mismo, solo que vamos, agora xa se vai facendo unha vendima diferente, que estáse traballando diferente, pero os valores a todos veñen sendo sempre os mesmos. E sempre, pois, o pai vai ser do equipo que era o avó, do equipo que é o fillo, pois na vendima igual, as viñas traballanse toda a vida. Non é un traballo estacional, senón son todos os anos traballando nela. Entonces, para vendimar sempre tens que estar nas boas e nas malas, igual que ser do Celta. Eu son do Celta, de toda a vida. Son un socio 2200 e algo. Entonces, estou nas verdes e nas maduras. Estuve en segunda, en primeira, e a vendima igual.
Cando chove, pois chove, cando fai sol, pois fai sol. O máis importante é a identidade, non? O Celta ten a súa identidade de equipo galego, de equipo con moita furia, ademais, non? E logo, pois, o máis importante é ter esta identidade que temos nós das nosas raíces vitícolas, o sea, nós cultivamos as uvas nunha pedra, eso casi non o fai naide, non? O sea, máis identidade tamén é imposible. E pasa o igual ao Celta, me imagino, non? Que un galego, pois, ocurreseme Aspas ou calquera destes chavales que termine, pois, marcando goles e triunfando polo mundo, non é o mesmo ser galego e xogar no Celta que ser da fora e xogar no Celta. Entón, nós, que somos galegos e nacemos aquí e vemos que puxemos en valor esta terra e en internet calquer lugar poso ver e están todos os lugares do mundo, non? O sea, que tamén é moi importante eso.